Esta semana daban comezo as obras de mellora na estrada que conecta o Camiño Ancho coa aldea da Figueira na Pobra. Esta obra foi publicada na plataforma de contratación do Estado, douselle publicidade, e foi adxudicada á empresa Construcción Sanspal por un valor de 47.442,19 euros que irá con cargo ao pos 2022. O prazo de execución das obras é de un mes, así que comezaron o luns e contamos que nun mes este xa rematado. Xa no 2015 se acometera a pavimentación desta vía que se dotou tamén de saneamento. Agora, aproveitando esta nova intervención, instalarase a rede de pluviais e procederase ao soterramento do cableado. Esta estrada se pavimentou no 2015, tamén con cargo pos dese mesmo ano, e que rapidamente dou problemas porque, era unha estrada que estaba en terra, recentemente se abrira e o asfalto durou que durou. Naquel momento no goberno xa decidimos meterlle saneamento e agora se completa a rede de caudalación de pluviais e tamén se vai a soterrar o cableado de iluminación, do alumeamento público. Por lo tanto, podemos considerar que é unha actuación integral en esta estrada que consideramos que é de moi importancia, cada vez ten máis tráfico, a xente que vai xa do polígono utiliza para dirixirse ao lado sur do concello e a verdade é que ten un tráfico denso, se está construindo todo a beira desta estrada e, por lo tanto, consideramos importantísimo poñela en perfectas condicións como vai a estar a partir de un mes como moito de duración da obra. A actuación supón un investimento próximo aos 50.000 euros con cargo ao pos da Deputación da Coruña.